José Manuel Calderón, Juelcón tu Galicia, Juelcón, José Manuel. Gracias por vir a Galicia, facer o Camiño de Santiago e así promocionar a nosa ruta xacobea. Gracias por promocionar o baloncesto galego. Eso é importantísimo. O baloncesto en Galicia é case unha religión. Moitas gracias por vir a apoiarnos. Gracias a ti, porque da nosa xeración moita xente ama, está enamorado deste deporte maravilloso que é o baloncesto, gracias a ti. Agora ben, compañeiro Calderón, que me dís deste tirito a 4 metros? Levaba grabando toda a tarde, por fin entrou. É broma, é chiste, eh? Eu podo meter 73 canastas seguidas. Senón, mirade, escoitade este son da bola cando entra limpamente. Oh, que bonito.